Bos días. Bos días, compañeros e compañeiras. Neste día tan soleado, debido a que xa casi estamos na primavera, decidimos ir de picnic ás aulas e traer unha nata da biblioteca Candavós, o que viría sendo un bibliopicnic. Desta maneira, poder homenaxear a grandes escritoras neste 8M, Día da Muller Traballadora. Ao longo da historia, ata fai moi pouquiño, todo tipo de tarefa intelectual, como a escritura, era unha actividade considerada exclusiva dos homens. As mulleres que realizaban creacións literarias ou de calquer índole adoitaban asinar baixo un pseudónimo masculino ou directamente non asinar, sendo consideradas as súas obras anónimas. De aí que a escritora Virginia Woolf dixera a famosa frase "anónimo era unha muller". Tamén por isto, se os fixados nos nosos libros de texto, resulta difícil atopar mulleres escritoras, científicas, compositoras, pintoras, abogadas, etc., anteriores ao século XX. O filósofo Rousseau, alá polo século XVIII, dicía: as nenas non lles gusta aprender a ler e escribir, pero sempre están dispostas a aprender a coser. E é que non só se consideraba que a lectura e a escritura non estaban na nosa natureza, senón que eran incluído perigosas, xa que non nos sacaban do noso papel tradicional de servir a nosa familia. Cando por fin conseguimos ter dereito á educación, escribir e visibilizar as nosas obras, agora resulta que, hoxe en día, dentro da literatura, adxudícanos algo chamado literatura feminina. Isto ven a decir que as mulleres escribimos para mulleres e sobre cousas de mulleres, libros románticos e emotivos sobre a maternidade, sobre a nosa intimidade, pérdida da nosa virxinidade, etc. E nos hoxe queremos romper este estereotipo. As escritoras producen literatura de calquer xénero e, ademais, leva moito tempo a facer. Era ya la 1 de la madrugada. La lluvia golpeteaba triste contra los cristales y la vela estaba a punto de consumirse, cuando al parpadeo de la llama medio extinguida vi abrirse los ojos amarillentos y apagados de la criatura. Esta es una frase del libro Frankenstein, escrito por una mujer llamada Mary Shelley. Con las manos temblorosas, Hartley dio la vuelta al sobre y vio un sello de lacre púrpura con un escudo de armas, un león, un águila, un tejón y una serpiente, que rodeaba la gran letra H. Esta frase pertenece al primer libro de Harry Potter escrito por la autora J.K. Rowling. Ofender a Dobby, repuso Leslie, conmovido. A Dobby ningún mago le había pedido nunca que se sentara como si fuera un igual. Esta frase pertenece a la saga de Harry Potter, hai 7 libros e foi transmitido do libro a pantalla. ¿Sabías que Harry Potter estaba escrito por unha muller? Actuó desde la soledad. Esa es por lo general la razón que hay detrás de cada lección. Es una frase de la saga de Crepúsculo, escrita por Stephen Meyer y es sobre vampiros. El silencio no es siempre un signo de sabiduría, a veces es un signo de miedo. Esta es una frase del libro La Casa de los Espíritus de Isabella Allende y es la escritora latinoamericana más leída internacionalmente. Non quero ser forte, quero ser humana. O título é Infamia, é de Leticia Costas e é unha novela policíaca. O sol, na cerna da súa plenitude, pere vingativo ao pé dos transeúntes naquelas primeiras horas da tarde. Unha escena repítese por enésima vez na cafetería do instituto. Sen embargo, segue a sorprender os habituais clientes do bar. Francisco Sánchez non deixou de intrigar dende que unha primeira ocasión a megafonía estendera nun eco de ondas o seu nome completo, Francisco Sánchez Loiro, deixando resoar no interior do local.
Este é un anaco do libro Sobrevives, de Fina Casal de Rei, que é unha escritora galega moi premiada. Prohibible a Cinete que colase as laranxas aquel ano. O xardineiro adoitaba estar sempre tan borracho que aceptou recibir ordes dunha nena de 10 anos sen protestar. Este libro é da tía Yáñez e chamase Senlleiras. Estaba nunha pausa tensa. Tiña que pasar as avaliacións psicolóxicas antes de regresar ao campo de batalla, como xa se afixera a chamalo, e tampouco era outra cousa. É un libro que se chama Dentro do conflito, de María Reimondo. A beleza vermella como unha cunca de cereixas. Se pecho os ollos, lembro o primeiro que sentín cando vin no chan. Ese foi o primer pensamento que me veio á mente cando a vin. O segundo foi que fora Sara, e o terceiro que fora pola miña culpa. Sei que fuches ti, dixera. Este é o último libro que temos aquí, que se chama Beleza Vermella, escrito por Arantxa Portavales, que é unha escritora galega que escribe tanto en castelán como en galego, e é a dama galega da literatura negra. Fai pouco, que xa está na biblioteca, sacou un libro tamén relacionado coa violencia que se chama O home que está en castelán, El hombre que matou a Antía McCarthy. Esperamos que vos haya gustado moito. Se queredes calquera destes libros podelo encontrar na biblioteca do Instituto. Recordadevos de seguir a biblioteca do Instituto en Instagram. Nin escravas nin heroínas, mulleres con dereitos xa. Hoxe, como todos os 8 de marzo, estamos aquí, en plena loita para bater no chan con todas as mulleres do mundo e facer tremer a terra. Porque as mulleres sustentamos a vida como cuidadoras, educadoras e traballadoras domésticas non remuneradas. Nós queremos vidas dignas de ser vividas e libres de todo tipo de violencias. Porque non queremos ter que discutir sobre a fenda salarial real entre homes e mulleres. Porque as mulleres máis novas están condenadas ao traballo precario, a exclusión social e a pobreza, e as maiores ao abandono, a soidade e a miseria, sen recursos e comunidades que as sustenten. Porque queremos parar de contar asasinadas, lesionadas, violadas, agredidas, discriminadas, presas, exiliadas, emigradas, empobrecidas e excluídas, acosadas, humilladas, calumniadas, represaliadas ou xulgadas no lugar dos seus agresores. Queremos recordar a todas as mulleres silenciadas nos distintos ámbitos a través da historia. Demandamos unha educación pública de calidade non sexista, na que a igualdade e a diversidade sexan eixos centrais de todos os currículos, materias e actividades. Porque as mulleres do rural galego soportamos unha dupla ou tripla precariedade. Porque non só sustentamos as vidas das nosas comunidades, temos que apostar por relacionarnos co medio de forma radicalmente diferente. Que os gobernos deteñan e revertan a situación de abandono e destrucción do medio rural, tendo en conta as mulleres que dende sempre o sustentaron. O movemento feminista ensínanos que a diversidade suma e multiplica as loitas, que todas as perspectivas son importantes, todas as voces necesarias e todas as mulleres valiosas para avanzarnos para unha sociedade igualitaria, xusta e libre. Hoxe, no IES de Becerreá, movilizámonos para sumar forza ás nosas razóns, porque levamos todas as nosas vidas berrando, protestando e exixindo solucións a un sistema que ignora sistemáticamente as nosas demandas. Porque queiran ou non, cada semana, cada día e cada hora están en femenino. Dicía Rosalía: Arriba todas, rapaciñas do lugar, hai que espertar, mulleres desta terra.
Ola, bons días a todos e a todas. Hoxe, o alumnado de segundo da ESO imos presentarnos uns traballos que fixemos na materia de Física e Química coa nosa profesora Iria. Os traballos que fixemos tratan sobre algunhas científicas que fixeron grandes descubrimentos na ciencia, pero tamén que son moi pouco recoñecidas hoxe en día, e nós queremos que iso cambie. Os nosos traballos iniciais eran moi extensos, así que fixemos estas presentacións máis resumidas, aínda que, se os queredes ler enteiros, están expostos na tela do centro. Agora, deixo-vos co primeiro grupo. Esperamos que vos guste. Podía hoxe mostrar Luis Meire. Naceu en 1878 en Viena nunha familia xudea. É a física responsável do descubrimento da fisión nuclear. Tivo que facer os seus experimentos en secreto, xa que as mulleres non o tiñan permitido. En 1919 foi a primeira muller en obter a praza de profesora da universidade. Meitner, a pesar de non recibir un premio Nobel, recibiu moitos outros premios polo seu traballo. Foi discriminada pola Asociación Química Alemana que non recoñeceu o seu traballo. Na súa honra tamén se chamou Meinerio ao elemento químico 109. Finalmente faleceu a idade dos 90 anos en 1968. Esperamos que vos gustara o noso traballo. Bo día a todos, vamos vos presentar o noso traballo sobre Marie Curie. O seu nome completo era María Salomena Skłodowska Xa Curie e era apodada Marie Curie e foi unha física e química polaca exitosa no campo da radioactividade. En 1898 descubriuse un novo elemento radiactivo, o radio. No mesmo ano, co mesmo experimento, descubriuse outro elemento radiactivo chamado polonio. Gañou un Nobel no ano 1903 e outro no 1911. Gañou a medalla John Scott no ano 1921 e gañou a medalla Matteucci no ano 1904. Hola, bons días a todos e a todas. Somos Cristina, Alejandra, Elena, Lucía e Belén e vamos presentarvos a Bárbara McClintock, que foi unha científica que naceu no 1902 e morreu no 1992. Naceu en Hartford, Estados Unidos. Desde pequena mostrou interese pola ciencia. Decidiu continuar os seus estudos na Universidade de Cornell. A súa nai opúxose que as súas fillas recibiron unha educación superior, porque pensaba que isto lle iba a dificultar para casar. No ano 1920 estudou os cambios nos cromosomas durante a reproducción do mico. Doutorouse en botánica no ano 1927, foi galardoado en varias ocasións e gañou o Premio Nobel de Fisioloxía ou Medicina no ano 1927. Cal foi o seu descubrimento máis importante? O seu descubrimento máis importante foi afondar no coñecemento da xenética e comprender os procesos hereditarios. Como xa dixen antes, ela morreu no 1992 con 90 anos de idade por causas naturais. Hola, hoxe vamos falar sobre a química Rosalind Franklin, ou tamén chamada científica olvidada detrás do descubrimento do ADN. Axudou no descubrimento do ADN, ARN e outros vírus. Rosalind Franklin demostrou dende moi pequena ter unha gran aptitude para os estudos. Compañeiros homes traballaron con ela no descubrimento, pero só foron eles os recoñecidos. Ela morreu antes de saber se os seus descubrimentos foron útiles para a ciencia. Esperamos que vos gustara e que unha científica como Rosalind Franklin non quede no olvido. Franklin, que ela morreu cando non sabía o que aportar realmente a ciencia. Houve moitas outras que quedaran no esquecemento, no olvido. Xente que mulleres que eran moi brillantes nun determinado momento tuveron que elegir entre a súa vida familiar e afectiva e a súa carreira profesional. Ahora nos pode parecer algo increíble,
pero daquelas era un máis usual. Xente, mulleres que ao cabo cando tiñan 30 anos tuveron que deixar as súas brillantísimas carreiras, inicial carreiras que empezaban científicas, e tuveron que deixalo porque tuveron que elegir entre a súa casa, aos seus fillos ou a súa carreira científica. Isto, inicialmente a principio do século XIX era moi común, aínda hoxe está pasando, porque a ciencia avanza a moita velocidade, e cando hai unha familia por medio, moitas veces son as mulleres as que se encargan dos cuidados, e iso moitas veces impide a carreira profesional. Non a anula, pero é un impedimento. Aínda moito por facer. Un aplauso para todas estas pioneiras e toda a xente que está esquecida, que foi esquecida, pero que marcaron un camiño para outras que viñan despois.